Informativo Local, Televisión de Cerceda Que tal, saudos, moi boas tardes, señoras e señores Estamos ca información nesta xornada de Luns, día 15 do mes de febreiro Unha xornada na que imos directamente a falar dos datos, xa que claramente baixamos nesta fin de semana. Moi boa noticia, estamos con unha boa tendencia e cerceda dende o pasado Benres ata o Xeluns temos 15 menos activos. Nos últimos 14 días, segundo nos di o Sergas, temos 21, 21 casos en cerceda nos últimos 14 días. Son os datos de ser, dos sergas que seguimos día a día, 15 menos que o pasado Benres. Unha boa noticia que é unha tendencia de máis no resto dos concellos. Decir que a nivel xeral, temos que decir que a nos área sanitaria temos 24 casos menos hospitalizados, 200 un, mentre que na UCI prácticamente son os mesmos que fai dous días, 75, un menos que están nos críticos, na, na UCI. Os cantaxados en Galicia nas últimas 24 horas baixaron tamén claramente, 345 nas últimas 24 horas, eso sí, siga vendo falecidos e bastantes, 10 falecidos. O resto dos concellos da zona tamén están baixando nos seus datos en canto ao a incidencia, por exemplo, nos nosos veciños en Carballo baixaron en número de 24, teñen agora 245, Ordes baixou claramente, baixou en 43 casos menos, ten 93. Carral baixou en nove casos, ten 33 ou Laracha baixou en 12 casos, ten agora 80 Tordolla tamén ten 19, baixou en 7 casos E máis preto de aquí tamén, pois Arteixo baixou claramente con 114 casos menos e eh, O Culleredo que baixou e ten 50 casos menos Son datos, insistimos, que son xeralizados debido evidentemente a responsabilidade As medidas que estamos levando a cabo, as que nos impoñen e as que todos estamos levando a cabo cabo para que isto vaya baixando, vaya remitindo e se poda volver de algún xeito a, a ter menos restriccións. Algo que, lembren, a Xunta de Galicia planea para a partir de pasado mañán, xa que o día 17 estaba previsto que se volvese a revisar, é dicir, pasado mañán se volvese a revisar as vendidas que entraron en vigor o mércores 27 de xaneiro. Todo está previsto, indica que se os datos siguen sendo vos é posible que haxa de novo unha relaxación en medidas como de hostelería ou o dos peches perimetrais pero eso saberémolo en un par de días o que hai que facer é seguir mantendo as medidas que estamos mantendo é decir a de distanciamiento social a de a medidas tan claras como os peches perimetrais pouca mobilidade autoconfinamento e despois, evidentemente, lembren a hostelería sigue pechada mm, o 100% a excepción, evidentemente, dos a xente ou dos locales que sirven a domicilio ou que se pode recoller ali hai peche a partir das 6 da tarde do comercio non esencial o esencial está aberto ata as nove media se así o desexan e logo, evidentemente, tamén hai que están pechadas as instalacións deportivas e culturais con todo elo o que supón todo elo unha, insistimos, unhas medidas que pasado mañán se ten previsto revisar por, pan, por parte da xunta de Galicia Esta vindera semana que ven é a semana do antroido que volve a ser inusual, volve a ser un antroido que non é normal por mor da situación na que estamos, pero o Concello pretende especialmente para os máis pequenos, para os mozos, mozas, nenos e nenas, nos colexos que se manteña a tradición do antroido e que non se esquenzan del. Ah, e para ele organiza dous concursos, un de máscaras para os máis pequenos, de infantil e primaria, e outro concurso de disfraces na casa para os alumnos da Eso tanto no Celso Emilio Ferreiro da Silva como no Colexo Cruce van a participar. Para o concurso de máscaras haberá tres categorías, unha de educación infantil, outra de primeiro, segundo e terceiro de primaria e outro de cuarto, quinto e sexto. Para cada unha das categorías se vai a poñer en valor a originalidade e uso de técnicas empregadas nesas máscaras xurado que estará composto por mestres e técnicos do Concello valorará a partir do vendres día da Zanove cando se recollan as máscaras. Dentro de cada categoría haberá tres premios para cada unha delas. Eh, premios como tablets, mochilas, xogos educativos, cascos plegables, etc. Eh, en canto a a outro concurso o de disfraces para os alumnos da ESO teñen que ser na casa cada participante debe achegar unha foto co seu disfraz caseiro eh, relacionado con calquera das diversas situacións xeradas polo COVID-19, polo coronavirus. En cada categoría se poñerá en valor a originalidade e os materiais caseiros utilizados. Hai que mandar a fotografía en formato digital en, por correo electrónico a cultura.cerceda.es. Nese archivo hai que poñer tamén nome e título do disfraz e tamén do autor e o teléfono. A data límite será o día 21, o domingo 21, as 12 da noite será o último día. Aquí tamén hai premios para os eh, tres primeiros de cada unha das categorías que aquí haberá. Insistimos unha primeira categoría de primeiro e segundo da ESO e que terá como primeiro premio unha tablet, de segundo premio aro con luz selfie con trípode, auriculares con micrófono e o terceiro premio aro con luz selfie con trípode. A segunda categoría, terceiro e cuarto da ESO, terán tamén os mesmos premios. Logo, a entrega dos premios será o venres 26 de febreiro, donde a concellera de Cultura e Educación, Cristina Capelán, se achegará aos colexos para entregar os galardóns os premiados. Cambiando de tema, Cerceda mantén a aposta polo aforro e mellora na eficiencia enerxética coa FAEPAC da Diputación da Coruña. O presidente da Diputación da Coruña, Valentín González Formoso, asinou a pasada semana coa Concellera de Cultura de Cerceda e a diputada provincial Cristina Capelán a renovación do convenio polo que a Fundación Axencia Enerxética Provincial da Coruña, a FAEPAC, manterá os servicios de asesoramento no Concello de Cerceda en materia de aforro e eficiencia enerxética. Os técnicos da FAEPA continuarán un ano máis desenvolvendo unha, ou para Cerceda, un plan individualizado de mellora na eficiencia enerxética, uso racional da enerxía e fomento das fontes renovables. A Xencia Provincial Tamén se compromete a prestar asesoramento técnico en todas as actuacións que desenvolva o Concello en materia energética. En este sentido, se realizará un seguimento e control do consumo de electricidade, agua quente, calefacción nos servicios públicos, mantendo informado tamén o Concello sobre as modificacións legislativas e tarifarias que existen. Falamos yes agora de o programa PEL Reactiva. Xá está publicada a resolución definitiva da concesión destas axudas que dá o Concello e a Diputación para en concreto as autónomos e pequenos empresarios que se viran prexudicados o ano pasado por mor do eh, con, confinamento. Aí teñen agora ata o día 31 de marzo para xustificaras. Lembren que lles foi concedidas estas axudas a 35 eh, solicitudes en Cerceda desas de 35 hai entre os 3.000 e os 1.500 euros de axudas. Eh, teñen ata o día 31 no rexistro do concello de xustificar estas axudas. Ahora vamos a solicitud de cita previa no concello de cerceda, porque, visto a evolución en la que estamos por lo tema de la pandemia, es necesaria la implantación de cita previa no concello de cerceda en la casa consistorial para minimizar riesgos tanto para los trabajadores como para a ciudadanía en general. Se procede a establecer a cita previa. Para ello, tenían que llamar por teléfono 981 68 50 01 y e dará cita en horario de mañana, de 9 a 2. También pueden hacerlo a través de sede electrónica en sede.cerceda.com. es Agora ben, se si quere vostede ir ao rexistro, non terá que solicitar cita previa, hai que achegarse ao Concello e esperar turno na entrada. Daráselle turno para evitar tamén aglomeracións para o rexistro que ten que ser presencial. Cambiamos de tema, falamos xa agora de a colaboración entre o Concello de Cerceda e a ONG Mestura. Dende os Servicios Sociais de Cerceda colaboran coa ONG Mestura xa dende fai tempo. A cal oferta diferentes eh, actividades e servicios en, pros, en, prol dos colectivos de especial vulnerabilidade como son migrantes, menores ou persoas en risco de exclusión social. A través de actividades que propoñen eh, es, eh, establecense, es, eh, sobre todo se especializan na inclusión social, na educativa e na laboral. Para acceder a calquera dos servicios que ofrece a ONG Mestura, hai que facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda que farán a valoración técnica. Teñen que chamar por teléfono 981-68-60-68 e os servicios que conta a mestura son a de asesoramento xurídico tamén a de mediación intercultural ou a de reforzo educativo e provisións de recursos básicos como alimentación, higiene ou tamén eh, material de apoio. Imonos a outro tema, falarlles de doación de sangue, porque o vindeiro Benres día 26 de febreiro, Benres 26 de febreiro, se pode doar sangue en Cerceda. En concreto, se pode doar sangue en Asilva, o Benres día 26 de febreiro. Estarán pola tarde de 4 a 9, e poden chamar, se si queren, o teléfono gratuito 900-100-828 para ir pedindo cita para evitar E aglomeramento e facelo con máis seguridade. E xa tamén falamos do DNI, porque próximamente vai a visitar o noso Concello en un equipo técnico da Policía Nacional para a renovación do DNI. Vai a ser en concreto os días 22 e 23, luns e martes do vindeiro mes de marzo. No mes de marzo, se alguén quere solicitar cita previa, hai que facelo o día 22 de de este mes de febreiro nas dependencias policiais da Policía Municipal. Ata o día 22 non se pode pedir cita para renovar o DNI no mes de marzo aquí en Cerceda. Imos a rematar xa co tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán martes e que o paso dunha fronte fría nas primeiras horas do día Marcará o tempo durante toda a xornada, así, o CEU vai a estar moi anubrado ao principio con chuvias que durante a mañá tenderán a ir xeralizándose. Xa a partir do mediodía, as chuvias irán cesando, canto máis o norte, aparecendo aínda algún xe, de xeito intermitente algunha precipitación. As temperaturas sufrirán un descenso, máis acusado nas máximas, e os ventos soparán do suroeste, con intervalos de fortes durante a mañá, tendendo a mainar a partir do mediodía.